Punto, Mozos. Moción do Partido Popular sobre a reducción de impostos. Ricardo. Veña, vamos a ver si conseguimos. Bueno, para que non pase que digan que nós tamén modificamos. Nós o que estamos pedindo é que por parte do departamento correspondente do Concello se implanten, se estudie a posibilidade de implantar bonificacións e reduccións nos tipos de gravamen dos impostos municipais e que, polo mesmo departamento, se estudien tamén posibles reducións ou supresións de taxas e precios públicos vixentes e que se modifiquen as ordenanzas neste senso para poder aplicar estas rebaixas. Por que pedimos isto? Bueno, estábamos falando antes. Primeiro, porque temos un desaxuste presupuestario que no ano 21 é importante, no ano 21 foi importante, de, por un lado, en impuestos directos, de 40.000 euros, despois na plusvalía 195.000 para chegar hasta 243. Despois tamén no ICIO presupuestamos 18.000 menos, perdón, 37.000 euros menos. Por outro lado, tamén a participación nos tributos do Estado calculouse tamén a baixa, 66.000 euros. Vale. Isto, sumado todo, dá unhas cantidades importantes. E nós pensamos que se debe actuar a través destas políticas fiscais. Por qué? Porque, ao contrario do que estamos falando do tema de libros, de facer axudas para todos, independentemente gane 700 ou 700 millóns de euros ao mes, e lle damos os 100 euros igual, isto afecta, sobre todo, nos impostos directos, aqueles que máis falta lle fai, non? Creo que debemos ser sensibles a estas cuestións. Por un lado, porque podemos, porque a capacidade económica do Concello de Carballiño é suficiente para poder facelo, estamos falando sempre do superávit, e o mesmo portavoz e o mesmo alcalde recoñeceron que se facían as previsións con, vámoslo decir así, con moito cuidado, con moita... Claro, pero bueno, as previsións presupuestarias o que convén é axustalas, non é facer cousas que despois non se axustan á realidade, porque engañan. Iso, ao final, o que se produce é un engaño, non? Que vai pasar cunha das partidas máis importantes que conforman os ingresos do Concello de Carballiño, que é a participación nos tributos do Estado? Pois a participación nos tributos do Estado vai subir dunha maneira importante para todos os concellos, sí. Sí, Paco, sí, vai subir porque sube a recadación do IVA e sube a recadación de outros impostos que son os que conforman a participación dos concellos no tributo do Estado. Por lo tanto, vaise producir un superávit importante. Se tal como está ocurrindo, se está recadando moito máis do que tiña presupuestado o Estado, o Concello de Carballiño vai recibir máis fondos. Este recibir máis fondos tense que traducir nunha rebaixa de impostos. En que podemos actuar? Pois podemos actuar en moitas cousas. Podemos actuar no IBI, xa se rebaixara en determinado momento, ahora está no 0,54, chegará a estar o tipo no 0,48, pero pódese rebaixar tamén o imposto de construcións e obras, que axudaría a fomentar esas obras. Podémoslo facer a través da rebaixa do tipo, pero tamén a través de bonificacións que le vamos propoñendo dende o ano 19. Nós presentamos unha moción no ano 19 para facer esta rebaixa de impostos. O sea, quero dicir, non é unha cousa conxuntural agora porque se este debatindo isto a nivel nacional. Nós levámoslo dicindo desde o primeiro momento, porque creemos que se debe actuar a través desa política fiscal, da política recaudatoria do Concello de Carballiño. E propuñamos unha serie de bonificacións, sobre todo para a implantación de novos negocios no Carballiño. Non se fixo absolutamente nada. Recordo que a primeira vez dixeron, no, é que tiñan que presentar antes. Presentámola antes. Tampouco se chegou a estudar, non se fixo nin caso. E despois chegamos ao acordo entre todos que cando se foran a redactar as ordenanzas fiscais, os servizos técnicos do Concello nos notificarían aos concelleiros da oposición tamén que si queríamos facer suxerencias, igual que se facía cos do grupo de goberno. Fíxose, pois tampouco se fixo. Chegamos, bueno, xa debíamos estar aprobando as ordenanzas fiscais á fecha que estamos, ainda non as temos, estámoslo propoñendo. Sabemos que é difícil, pero tamén sabemos que se pode facer sin moito problema, rebaixar o tipo de IBI cando quixestes, fixéstelo en 5 minutos. A plusvalía, o imposto sobre incremento de valor dos terrenos, acabase de aprobar e pódense rebaixar ese tipo do 17% tamén sin maior problema.
sigo dicindo. Concretamente, na plusvalía recadáronse o ano pasado 40.000 euros máis, non? Sí, 40.000 euros máis do que se preveía, non? Entonces, a previsión non era gran cousa, tamén vos lo digo. Pretendíase 97 e recadáronse 40.000 máis. Isto non é ser prudente, isto é ser desaxustado completamente, non? Un 40% de erro é demasiada cantidad. E, por outro lado, cales son os gastos que vai ter que afrontar o Concello de Carballiño superiores ao ano que ven? Pois un 3% de subida salarial aos traballadores do Concello, a subida dos combustibles, o que é todo ese tipo de gastos, non? Pero, en realidade, ese tipo de gastos vai se sufragar coa participación nos tributos do Estado. Lóxicamente. O sea, non hai moita discusión sobre iso. Sube o IPC, sube tamén a recadación de IVA, sube a participación do Concello, e o Concello, nese sentido, non debería ter maior problema. Claro, deixa un marxen suficiente como para rebaixar eses impostos, ou polo menos para estudialo. Xa sei que non vos gusta, solamente vos gustou rebaixar o IBI cando viñan eleccións. Eu casi tamén o digo por iso, mira, veñan eleccións aí, a mellor chegou a cousa. E a xente falle falta. Vale, en canto ás tasas, as tasas teñen o problema que afectan a todos por igual, un pouco o que decíamos co tema dos libros, pero o que ten que pagar 6, 7 euros, pois a moita xente pode non supoñer nada ou moi pouco, e hai xente que lle pode ocasionar problemas, non? E digo sobre todo por cousas como os delitos de examen, como a obtención de copias. Recádase moi pouco, e ao mellor é o momento, claro, de coller e suprimilas. Son tasas voluntarias que se pode mirar en que se pode traballar, porque iso sí que afectaría directamente, pois ao mellor a moita xente que lle fai falta e é pouco diñeiro. Creo que deberías ter esa sensibilidade, por iso presentamos esta moción. Vale. Gracias, Ricardo. Sofía. Gracias, alcalde. Ben, bueno, eu teño que decirlle ao portavoz do Partido Popular que eso de que se dé unha axuda de 100 euros ás familias que están nun momento moi complicado, o motivo é porque neste caso a Xunta de Galiza, que é a que ten as competencias e está gobernada por o Partido Popular, bueno, di que non hai diñeiro para becas, non? Para o alumnado non hai cartos, pero sí para un pelotazo fiscal de 34 millóns de euros que lle vai a deixar de cobrar os ricos e financia os centros clasistas e elitistas como os do Opus Dei. Hombre, por favor, vamos, ten delito o tema, pero bueno, aquí non vamos a seguir falando desto. Falamos da situación e do que nos corresponde, que é axudarlle ás familias do Carballiño. Vostedes presentan esta moción e fixo ben en ler os acordos, porque vostedes din que piden que se rebaixen os impostos. O acordo da moción non di eso, di, e pareceme ben, porque compartimos esa filosofía, que se estude a posibilidade, claro, estou falando deso, non, bueno, pero escoitei en outras ocasións que o Partido Popular pide que se rebaixen os impostos, as taxas e demais. Entonces, que se estude a posibilidade, porque ademais é unha recomendación que se fai nos informes de tesourería e demais, que, a ver, os servizos que se prestan, hai que saber o custe para ter un prezo, non? E para fixar unha tasa. Por eso, nos compartimos estos acordos, que se estude e, unha vez estudado, si cabe a posibilidade de rebaixalo, pois modificaránse as ordenanzas e demais. Entón, é moi urxente que todas as administracións públicas actúen para responder a situación de emerxencia social e económica derivada deste incremento disparado de prezos, porque claro, falamos da inflación, claro, o imposto dos pobres, porque cos mesmos cartos podemos pagar moitas menos cousas, é dicir, estamos sempre afogados. Entonces, esta situación notámola todos cando vamos ao supermercado, cando vamos á gasolinera, cando pagamos a factura da luz, cando pagamos
vamos ter que pagar a calefacción e vamos empeorando, porque agora o problema é que centos de familias traballadoras están nunha situación límite. Entonces, é moi importante que se estudie, que se revise e que se teña en conta a situación. Poñíano, creo que vostedes, para o 2023, evidentemente, un ano que vai a ser moi complicado e está sendo. E, además, isto vai en cadena, porque o empobrecemento de todas as familias tradúcese nunha caída do consumo, que repercute no noso comercio local e nas pequenas empresas da nosa vila. Entón, dende as administracións temos que poñer en marcha iniciativas que permitan mitigar a situación que estamos vivindo. E nós o que defendemos é que, e ademais é moi urxente, que cada vez se avance cara a unha fiscalidade municipal socialmente máis xusta. É dicir, que pague máis o que máis ten, porque así non pode ser de outro xeito. E entonces é necesario reducir a fiscalidade, os impostos e as taxas a quen menos ten, para aliviar esta situación de emerxencia social e económica que están atravesando moitos fogares dos nosos veciños e veciñas. Neste primeiro turno, nada máis. Gracias, Adolfo. Ben, pois fanse complexos todos os debates neste Concello, porque este é o Concello de Schrödinger. Aquí hai cartos e non hai cartos á vez, é dicir, dependendo de que tema se trate, estamos na opulencia e sobran nos cartos para cometer todo o que veña, ou non temos un peso, entonces non sabemos a que aternos e temos que ser moi cuidadosos. Durante o pleno de hoxe quedou patente que existen os dous discursos á vez, cousa que se fai dificilmente comprensible. Claro, estamos falando de baixar impostos. A priori, claro que estamos de acordo, é dicir, se se pode, hai a posibilidade legal de axudar aos veciños baixando impostos neste momento económicamente tan complexo para todos, non hai nada que pensar. Outra cousa que vostedes me digan é que o Concello está na ruína. Pois, lóxicamente, non imos deixar o Concello na ruína porque sería desabastecer os veciños de servizos básicos. Entonces, volvendo ao caos dos debates, tenemos que facer caso logo do último que dixo aquí o voceiro do Goberno. Hoxe, é a última cifra que escoitamos, que hai 3.800.000 euros en caixa. Por que non imos logo botarlle unha mão aos nosos veciños baixando algúns impostos? O preocupante de todas maneiras, que isto, eu falei con vostedes, falei en comisión, é a primeira vez nos anos que levo aquí, que xa son uns poucos, que neste pleno, o primeiro despois do verán, non veñen as ordenanzas fiscais. E outro día, preguntamos en comisión por ele, dignos que a finais de outubro é prácticamente imposible que entren en prazo. Hai algo raro que as ordenanzas fiscais este ano, pasa algo que non saibamos, porque é un proceso mecánico de todos os anos. Finais de setembro, primeiros de outubro, apróbanse inicialmente as ordenanzas fiscais. Despois, os grupos da oposición, sempre que as pegas que nos poñen e as dificultades que nos poñen, facemos alegacións, que é onde debería entrar esta moción, que realmente isto é máis ben unha aportación cando se aprobe o expediente inicial de ordenanzas fiscais, porque nós non sabemos o que vai propoñer o Goberno. Non sabemos se para o 2023 van propoñer baixada, subida ou media pensión. Non temos nin idea. Entón, como digo, explíquennos por que non están xa as ordenanzas fiscais, explíquenos que pasa con ese expediente, explíquenos cales son as súas intencións, e, dende logo, despois poderemos posicionarnos, insisto. Se o Concello está saneado, como din, e está tan fantásticamente ben económicamente, é que non hai ningún motivo para non baixar os impostos. Todos os que sexan posibles, é o mellor momento para facelo. Pero temos que telo claro, como aquí ter claro nada é prácticamente imposible. E despois, insisto, podemos liar todos os acordos de uns e de outros, porque esta moción é moi concreta, Ricardo. E na mesma moción dice que se faga un estudo, e despois que se aplique. Primeiro teremos que ver os estudos, a ver o que din. Entón, se queremos liar os acordos, todos podemos liar os acordos. Agora, eu se che digo, Ricardo, mira, isto sería moito mellor que primeiro se fagan os estudos e, según o resultado, que se aplique. Pero son dúas cousas diferentes. Eu non podo decir que faga o departamento estudo e despois aplicalo sin eu saber que vai dar arroxar ese estudo. Entón, insisto, moitas veces liar as mocións dos outros é moi sinxelo. Modificar mocións sobre a marcha fíxose sempre, non entendo cal é o problema. É dicir, eu agora vexo esta proposta e o voceiro do Partido Popular quere puntualizar algo para que quede máis clara e mellore o que se busca, o obxectivo que é axudar aos veciños, cal é o problema? Despois cada un votará o que considere. Pero aquí montouse un carajal que eu non entendo, sinceramente o digo. É dicir, son cousas que se me escapan. E como ben dixo a secretaria, é que non pon nada no regulamento orgánico de que non se poida facer.
O regulamento orgánico indica unhas pautas para que en comisión e xunta de voceiros fagamos unha serie de pasos, pero eso non quere decir que non se poidan facer modificacións in voce no propio pleno. Entonces, insisto, vamos a agardar a ver que se nos di por parte do goberno, que é importante o que nos vai a explicar ao respecto, de como está o expediente de ordenanzas fiscais e de cales son as súas previsións, se xa vostedes teñen previsto baixar impostos. Gracias. Ben, como xa dixe na comisión, o expediente de ordenanzas fiscal está próximo xa para pasárvolo. Esperemos ou ben esta semana ou como moito a principios da semana que ven. Ricardo, as previsións de recaudación de IVA, bueno, pois o crecemento xa foi a baixa, o goberno xa dá o 2,3, o Banco de España 1,4. Non, digo, é un dato de onte. Hai unha reducción importante no consumo, que xa se está notando nas familias, porque por desgracia non hai músculo financiero, foronse acabando co cual, bueno, non creo que os incrementos do IVA, o que si lle podo dar un dato, que este sí que é real xa, é comunicado ao Concello, é que no ano 2020, do que nos ingresou o Estado, 2.864.000 euros, hai que devolver 492.000, porque o cálculo do IVA estaba feito con unhas previsións moi optimistas. Por parte dos técnicos municipais de intervención, bueno, pois o que nos mandan é ter prudencia ante os sobrecostes que se están observando. O primeiro sobrecoste que non é menor é o tema do acordo salarial para os funcionarios, que antes de final de ano hai que incrementar 60.000 euros aproximadamente, falo 60, 61, 59. E pois hai que incrementar a partida de salarios dos 4.248.000 euros que temos orzamentados para capítulo 1, pois o promedio mensual ascende en torno a 327.000 e co calco en 12 meses prácticamente van os 4 millóns consumidos, máis o que son as pagas extras. Por iso vos digo, son datos de intervención. Tamén compre sinalar o tema do lixo. Digo, costes que sabemos que se van incrementando xa este ano. O lixo, bueno, pois ascendeu no último exercicio a 813.000 euros, o que se lle paga a Diputación, e neste momento xa levamos un desfase de prácticamente 18.000 euros. Pasa o mesmo cos combustibles. Xa se esgotaron as partidas dos orzamentos. Por que? Bueno, polo coste que ten, tanto o combustible de policía como o combustible de maquinaria. E un pouco, bueno, o que nos din e o que nos aconsellan é estudio, hai que facelo, evidentemente hai que facelo, porque hai que prever e o que non queremos é, evidentemente, deixar o Concello endevedado. Ese é o noso objetivo fundamental. Cando nos vayamos de aquí, pois, deixar un Concello saneado, con máis ou menos cartos, pero saneado. Entonces, eu creo que non é o momento. O pleno, estou de acordo con Adolfo, será o das ordenanzas. A idea, basicamente, é conxelalas todas. Xa levamos 4 anos con elas conxeladas, sin incrementar tasas. E a única que estaba subindo, acordádevos, é a do lixo, porque ten unha fórmula, ese sí que ten un estudio de custos, e a da auga, que tamén tiña o incremento xa cando se firmou. Sabedes que temos un contrato con a empresa, pois xa se firmou unha suba estipulada do IPC. Evidentemente, entendemos que esa suba non se pode levar a cabo porque sería demasiado gravosa e estamos estudiando a fórmula de que o Concello poda pagar unha parte desa suba para tratar de mitigala. Entendemos que é un tema importante. Iso, basicamente, é a posición que mantemos dentro do goberno, Ricardo. Bueno, sobre o acordo que propoñemos, eu penso que é moi claro. Hai dous tipos de tributos, non? Que por un lado están os impostos. Os impostos poderíanse modificar, non ten por que ser antes do 31 de decembro, senón que se producen por efeito impositivo, acabamos de facelo coa plusvalía, non? Sí. Pódese facer en calquer momento. O IBI ten que ser, a matriculación ten que ser, pero o ICIO non, a plusvalía tampouco. Podemos modificar en calquer momento, non ten por que ser antes do día 31 de decembro. Coas taxas e prezos públicos, pois pasa un pouquiño mesmo. Hai algunhas que se fan anualmente, entonces sí que habería que telas aprobadas antes do día 31 de decembro, pero a taxa por expedición de documentos podese modificar en calquer momento. Entraría en vigor no momento en que entrase e a partir desa fecha a persoa que xenerara o gasto pagaría o que dixera a ordenanza vixente nese momento, non? O sea, non todas teñen que ir antes do 31 de decembro.
Que é o que propoñemos? Que se estudie, por un lado, os impostos con rebaixas do tipo, que se pode facer, xa digo, dependendo do tipo de imposto antes do 31 de decembro ou non, e por outro lado tamén as taxas. E lóxicamente pedimos que, se os estudios falan que se pode rebaixar ou vemos que cales se poden rebaixar, que se aplique nas ordenanzas. Pareceme que o acordo é de todo punto que non ten nada deso. Non estou dicindo que se faga un estudio e despois cando salga o estudio que non se rebaixe. Penso que é de sentido común. Se isto queres comparalo co que acabades de facer coa outra moción, pois bueno, pois alá ti, pero eu creo que o castellano ou o galego neste caso pois está feito para entenderlo, non? Pero bueno, alá cada un. Que é o que estamos dicindo? Mira, colled un pouco de interés nesta cuestión. Acabo de ver que o Concello do Barco está propoñendo suprimir a plusvalía. Me parece que a cambio de subir un pouco o IBI está estudiando. Calquer concello responsable neste momento ten que estar estudando isto, porque isto é unha cuestión importante. Que ademais, hoxe hai que ter moi en conta como afecta isto ás familias. Penso que debedes facelo. O ano pasado quixeste subir as tasas un 2,7% simplemente aplicando o IPC. Fixéstelo? Non pudestes porque faltaba o estudo económico. Para suprimir unha tasa que é voluntaria non fai falta estudo económico. O sea, podemos facer así, o sea, que o traballo non va a deslevar, para que me entendas. É o mesmo, o tema presupuestario. Mira, vamos a estar o ano que ven, xa sabemos todos, con presuposto prorrogado. Acabades de aprobar o presuposto. Con retraso de non sei cantos meses. Sí, home, con un retraso de non sei cantos meses, se me dixeras teño que facer ahora o presuposto para o ano que ven a ver como me afecta e non sei as previsións que vou ter de gasto, bueno, pois poderíache entender. Pero tú xa tes o presuposto prorrogado, o sea, que se non o faz é porque non che dá gana, así de claro. Non me falas de crecemento económico. O crecemento económico non influye. Influye a recadación de impuestos. O crecemento, o sea, a participación dos concellos nos presupostos xerais do Estado, a participación que aporta o Estado non depende do crecemento económico, depende da recadación impositiva. E a recadación impositiva aumentou unha barbaridade. E vos sabedes como a min. O sea, por qué? Polo IVA da enerxía, polo IVA dos combustibles e pola subida do IPC ao 10%, que fai que cada naranxa que chega á praza este pagando un 10% en cada unha das fases da súa comercialización. Entón, a recadación aumenta de forma exponencial. No Concello de Carballiño vai non notar. O tema que me decías, que do ano 2020 hai que devolver, canto fixeches? 400, 500.000 euros. Quero dicir, acabamos de aprobar a conta xeral, eso non está en ningún lado. Que che chegou onte? Non sei. Non sei. Recordo presentar unha moción sobre o ano 2018 que había que facer a liquidación de forma diferente a que se fixera aquí e quedastes en facelo e que eu sepa non o fixestes. Nin a través da FEGAM, nin da FE, nin nada por estilo. Entón, bueno, o que vos digo, existe a posibilidade? Económicamente, dende logo que sí. A previsión de gastos para o ano que ven? Home, eu creo que podedes asumir, ou que o Concello de Carballiño pode asumir isto simplemente cos, vamos a chamar, erros de cálculo nos ingresos para o ano que ven. Digo porque sodes prudentes, pero claro, pero despois estes cartos non vai dicir van a superar, senón que os gastades. Non lle vexo a prudencia por ningún lado. Por lo tanto, xa vos digo que isto podese facer e debería estar feito. Se non, pois facelo canto antes. E por outro lado, xa che digo, isto electoralmente, pois, venche como Dios. Gracias, Ricardo. Claro. Sofía. Chao. Gracias, alcalde. Bueno, vexo que está todo o mundo en pre-campaña electoral, porque claro, aquí todo é... Fíjame facer a campaña. A ver, non é risa, isto é serio. Hoxe vexo que estamos todos moi exquisitos cos acordos. Entón, eu vou a propoñer unha transacción ao Partido Popular e que elimine o punto 3, porque claro, sin saber cal é o resultado desos estudos, non podemos pedir que se rebaixen que se modifiquen as ordenanzas fiscais, claro. Primeiro, teremos que ter os estudos feitos, primeiro teremos que ter o resultado e despois, según ese resultado, pedir a rebaixa ou non, a modificación ou non
das ordenanzas, Non, pon que se modifiquen as ordenanzas para poder aplicar estas rebaixas. E se o resultado é que hai que subilo? Non é unha rebaixa. Claro. Se hai rebaixas, que se aplique. Pero vamos a ver... Vamos a que de sentido común. Bueno, sentido común ou un pouco de incoherencia. Quero decir, por eso lle decía ao principio que vese, pálpase o da precampaña. Hai que rebaixar os impostos. Bueno, ten que pagar máis quen máis ten, e temos que camiñar ca unha fiscalidade socialmente máis xusta. Eso de hai que baixar os impostos, en fin. Entón, e ademais non se poden baixar en detrimento da calidade dos servizos que ten que dar un concello. Penso que, bueno, nós estamos de acordo en que hai que estudar o tema. Ahora, non podemos estar de acordo en que se modifiquen as ordenanzas sin saber ese resultado. Entón, bueno, si vámonos a abster, porque claro, non está claro, non sabemos, porque o seu discurso é hai que baixar os impostos, hai que baixar as tasas para todos. Cales, como, non están feitos os estudos. Nada máis. Gracias, Adolfo. Ben, pois, alcalde, estamos nas mismas, é dicir, no mínimo pleno estamos moi ben e moi mal. Temos moitos cartos e poucos cartos, temos que pagar moitas cousas, pero sobranos a pasta. É difícil de entender. Claro, vostede pon aquí por un exemplo, subiu moito o convenio da Diputación para o lixo. Claro. Subiu 8.000, 20.000 euros. Sí, de momento ainda falta a liquidación do 2021, non? Vostedes están me falando da do 20, que é a que vimos todos, pero falta a do 21, que é previsible que se dispare bastante. Non, a do 21 é que digo, que se está disparando xa. A do 21 está disparando, bueno, pois eso. Vamos a ver, en calquera caso, falamos aquí infinitas veces da necesidade de facer un estudo que cambiara o sistema, porque o convenio o que está acollido o Concello do Carballiño polo que fai o Servizo do Lixo da Diputación só ten en conta o criterio poboacional. E dixémolo 1000 veces, perxudica notablemente ao Carballiño, porque ten 14.000 habitantes, e compartimos a recollida co Irixo, que ten o triple de extensión e a 10ª parte de habitantes. Entonces, evidentemente, saímos perdendo, e cada vez máis. E así a prova que o lixo sí tuvo que irse subindo, porque o lixo hai que aplicar a fórmula da Diputación, e di vostede, non, conxelamos as taxas, non é a verdade, alcalde, conxelou as taxas só un ano, vostede, home, aí están as propostas de todos os anos de subida, excepto un ano, porque vostedes teimaban en aplicar o IPC ata o ano pasado, excepto un ano que o IPC foi negativo, que había que haberlle aplicado unha rebaixa aos veciños, aplicando o mesmo criterio, e vostedes propuxeron conxelar, non rebaixar. E o resto de anos, vostede propuxo un ano unha subida do 0,3 que era o IPC. E a oposición, concretamente a primeira proposta foi de Espazo Común, de sentido común, ademais, valga a redundancia, foi votar abaixo porque era máis o custo que tiña facer os estudos e cambiar os padróns que o que recalaba o Concello por ese 0,3. Pero a súa proposta, que está aí, inicial, foi subir. O ano pasado, resume de conxelación, o ano pasado vostede propuxo subir un 2,7%. E debatiuse aquí. Os veciños que vexan os plenos saben perfectamente de que estamos falando. Non pode decir que vostede conxelou a forza, porque vostede o ano pasado seguía insistindo en aplicar unha suba do 2,7% do IPC. Cuestión de como está o Concello económicamente, claro, o convenio da Diputación sube, outro sube, pero bueno, a ver, insisto, isto é respetable, cada un ten o seu modelo, pero a partida de festexos sigue subindo, 300.000 euros casi se vai ir este ano. Son datos, podemos barallar por baixo que queramos, pero son datos. Un pode dicir, a min gustame moito a escultura que puxeron na rotonda da Casa Azul, costou 40.000 euros. Ao mellor eses cartos, ao mellor non era a prioridade, e ao mellor agora podíamos estar falando de outra cousa. É dicir, isto é, evidentemente, vostedes teñen maioría absoluta, vostedes dirixen e vostedes deciden, pero non nos digan, porque cando se está dicindo que hai pastas e están facendo inversións e gastos que o millón non son imprescindibles, que ese é o problema para baixar os impostos aos veciños. Claro, eso non colle. As dúas cousas non se poden decir a vez, porque as dúas cousas non poden ser certas, unha ou a outra. En calquera caso, nós imos votar a favor desta moción porque estamos de acordo en que se fagan eses estudos e estamos de acordo en que se eses estudos arroxan un resultado de que é aplicable unha rebaixa aos veciños, é o momento de facela. Insisto, nós faremos as nosas propias aportacións como fixemos todos os anos en alegacións ás ordenanzas fiscais, onde o ano pasado presentamos ni máis ni menos que 37 alegacións, e moitas delas pedindo isto exactamente, que se fixeran estudos económicos para tentar rebaixar o custo. Aquí estamos falando dos impostos e das taxas, é que estamos falando do que se lle cobra ás familias por ter os nenos nas escolas deportivas, estamos falando do que pagan os veciños de IBI, estamos falando do que se paga por vivir no rural, estamos falando de moitas cousas. Entonces eu creo que sí é importante facelo ben, e despois destes anos non se fixo ningún estudo económico, alcalde, ningún só, en ningún dos temas.
Entonces, claro que hai un problema para poder posicionarse. Insisto, apoio a que se fagan os estudios, apoio a que se haya posibilidade de nestes momentos tan complicados rebaixar impostos aos cidadáns, por suposto que sí, sempre que non vai en detrimento, lógicamente, de que empeoren aínda máis os servizos. Eso está claro. Moitas gracias. Ben, bueno, sin ingresos non hai servizos, eso é evidente. E, bueno, é moi fácil nun pleno traer 20 propostas de 160.000 para libros, 100 non sei que, e despois pedir isto. Eu, sinceramente, creo que hai que ser moi cauto. Nós vamos a... Eses estudios estamos xa facendo e hai que facelos. Vamos a apoiar a moción nese sentido. Pero xa digo, polo que vemos, en xeral, cando se fai un estudio económico, normalmente suben as tasas. Poño, por exemplo, o Día Familia ou calquera, en xeral, porque hai un personal, hai unha serie de cuestións que faremos esos estudios, evidentemente, priorizaremos aqueles que poden ter máis incidencia nas clases populares, pero a miña experiencia dime que é moi raro que dun estudio económico salga unha rebaixa, de verdad. Entonces, bueno, simplemente, sobre o que dicía Bloque, levamos en pre-campaña, nos levamos desde o 19 de pre-campaña logo, porque a primeira moción presentamos no 19 e falaba de rebaixas fiscales en canto a IVA, en canto a ICIO para a implantación de novos negocios. E levamos todavía sin que estudien dende o ano 19. Con respecto ao que dicía o alcalde, os estudios económicos dicen que o normal é que se suban os prezos, vale? Digo, que suelen decir. Sí, non, sobre as taxas. Sobre as taxas, porque o que non podes facer é un estudio económico nese sentido sobre o IBI, sobre o imposto de matriculación ou sobre a plusvalía, porque eso non vai así, eso non é unha taxa. Non é unha taxa. Entón, o que estou dicindo é que a recadación do Concello de Carballiño está calculada moi a baixa e que hai marxe insuficiente para facelo. Para facelo, están aí os datos. Están aí os datos. Vale, é que, claro. Eu non estou de acordo. O que non pode ser é que teñamos un defecto na previsión de recaudación de impuestos directos, entendo, de 243.373 euros. No ano 21, 243.000. Claro, estas son cousas que vos sabedes como a min que están aí nos números. Os números non engañan eso. De verdad, que se facedes unha tasa que non tendes por que facer un estudio económico para suprimila. Para suprimir a tasa de expedición de documentos ou de expedición de documentos do punto de información catastral. Eu sei que tengas un coste para o Concello, pero podedes suprimir esa tasa. Canto recadades? Sabes canto recadades? É igual, non, claro, é igual porque non o sabes, pero co que recadades non influye absolutamente para nada. E a moita xente sí que lle afectan estas pequeniñas cousas. O que vos pido é que teñades un pouco de sensibilidade. Nada máis. Vamos a ter. Sí. Sí, no, eso. Bien, pasamos ao... sí, nós a favor de facer o estudio, evidentemente. Abstención. Modificado o punto 3. Non obliga, lendo así como... Se é positivo se vai, se non... Bueno, eso tamén. Actividade de control, dación de conta do expediente, organización e disposicións comuns de control interno e dación de conta de decretos da alcaldía dende 21 do 7 do 22 a 2 do 10 do 22.